Bueno, estamos aquí con Xosé Mosquera, que é o líder do PNG-PG. Celebraste este sábado un Consello Político Nacional, decidichedes que dentro de 2 meses... Non, dous non, iso é un erro que saliu en algún medio, pero dentro dun mes, o 17 de marzo, porque temos un prazo mínimo nos estatutos que impide celebrar un congreso nacional antes dun mes despois da súa convocatoria, ainda que sea un congreso extraordinario. Perfecto. Entón, dai que se convocara para o día 17 de marzo. 17 de marzo, ben. Prácticamente o que se puxo aí outra vez en boga, que hai moita xente que está pola labor tamén de sair dentro do BNG. Cree que esta é a posibilidade e a postura que adoptarán os militantes nesa asamblea? Bueno, a maioría do órgano entre congresos, que o Consello xa era favorable á decisión de abandonar o BNG, e era favorable a abandonar o BNG porque na aposta previa á asamblea que nos fixemos conjuntamente con Contra Irmandiño e con Máis Galicia e con persoas independentes, pois realmente apostábamos pola pluralidade que foi o motivo por o que nos sumamos no seu día ao BNG, e que abandonado este criterio da pluralidade, abandonado o criterio do consenso, abandonado o criterio do respeto á liberdade dos demais, pois non cabe prácticamente outra saída que a saída á liberdade, a saída a crear un proxecto que ilusione de novo ao país. Este domingo o Encontro Medio decidiu xa finalmente rachar co BNG e mesmo facer o que chamou o propio Beiras un frente amplio. Está o PNG en disposición de participar deste frente amplio? O PNG, dende logo, adoptará o criterio de primeiro salir do BNG e logo sumarse a aquelas iniciativas que traten de construir un proxecto de futuro asentado no nacionalismo, no galeguismo e que dé resposta aos problemas inaplazables e urxentes que ten o noso país neste momento. É espacio político dentro do arco galego para que exista unha nova formación de esquerdas nacionalista? Vamos a ver, aí eu introduciría un pequeno matiz ao plantexamento que fixo Xosé Manuel, inda que o Encontro Irmandiño aséntase na esquerda, pero aséntase na esquerda desde o respeto á pluralidade. Nós xa non nos asentamos directamente na esquerda, senón que o noso espacio, que arranca na socialdemocracia, que é dicir, que arranca na esquerda nese partido de Lula da Silva, pero que tamén encolle o liberalismo social, é dicir, aquel liberalismo que pensa nas persoas e non só nas institucións e nas grandes macroempresas que son as que condicionan a acción política e a acción económica na actualidade, pero xa digo que sería máis, nós seríamos o elemento dese centro-esquerda que se sumaría a este frente amplio. Sí, quería preguntar tamén neste contexto, falábase de creación de novos partidos, antes de que, digamos, se producera esta reacción. Cree que todas estas novas formacións das que se estaba falando poden chegar a meterse dentro deste frente amplio do que se falou na Asamblea do EI? Vamos a ver, cara ao inmediato, que o inmediato é o proceso electoral de eleccións autonómicas galegas que se celebrarán previsiblemente en outono. Si tocara na súa data sería en marzo, pero creo que probablemente sea en outono. Terá que articularse isto, ainda non sabemos ben con que diseño, pero na medida en que todos os esforzos e todas as maus e todos os galegos que poden sumarse ao proxecto deben incorporarse. Quería preguntar, dentro dese espazo falamos de esquerda, falamos de digamos, partidos globais, dentro do momento de altermundismo, do momento globalizador. Queda espazo para o que é o galeguismo histórico, o que defendeu sempre o PNG, que é un centralismo, incluso posturas máis próximas en certos aspectos o que é unha converxencia e unión catalana? Efectivamente, o noso postulado é a converxencia, máis que a unión, pero os postulados de converxencia dese liberalismo social e desa socialdemocracia son realmente aquilo que nós nos asentamos. Eu, no tempo que levo, desde o mes de setembro, levo falado con moitos actores sociales, especialmente de relevancia económica tamén, empresarios, e ven realmente imprescindible e necesario a creación dunha forza política que defende este país. Nese sentido, xunto a aposta que significa
o encontro irmandiño desde a posición da esquerda, creo que é moi relevante que este frente tiña outra pata asentada nese centro-esquerda e no centro político, porque significa a conexión ca globalidade da sociedade galega. É dicir, que non hai posibilidade dunha representación forte, dunha representación política que sexa capaz de aglutinar a maioría social, senón se conta con este outros segmentos políticos.